Este é un texto de Xurxo Borrazás do libro Pensamentos impuros, que se podría chamar novela daquela maneira, máis que nada porque, é un escritor que, non sei se hasta que punto é un clásico porque ainda está vivo e contemporáneo, pero a mí particularmente me gusta porque, por un lado, é capaz de escribir cousas extrañas, raras, imaginativas, contemporáneas, experimentais, e, por outra parte, é capaz de facelo de forma que calquer tipo de público pode entender, o sea, non se vai por circunloquios intelectuales, por decir de alguna maneira. O texto se chama, decía, Cyborgs, e di: a película Blade Runner é un deses obxectos artísticos dos que sempre se di que levantan paixóns, con defensores entusiastas e detractores enfurecidos. De ter que optar eu, contaríame entre os primeiros, e penso que dentro do xénero da ficción científica hai poucas reflexións tan coñecidas e exhaustivas sobre o fenómeno dos cyborgs. Eses seres metade robot e metade humanos nos que os órganos e tecidos son sustituídos ou combinados con electrónica e informática, e gracias a ela acadan máis forza e sistematicamente eliminando a posibilidade do tan consabido erro humano. Na segunda película da serie Alien, cando preto do remate a protagonista consegue vencer ao monstro e salvar a nena, a parte superior do corpo sintético e agonizante do cibor piloto, a quen a besta lle seccionara as extremidades inferiores, felicita a Sigourney Weaver dicíndolle: non está mal para seres unha humana. Eles sábense produtos industriais manufacturados con tecnoloxías do nivel máis elevado, e xa que logo carísimos, e saben que isto nos desacouga. Unha característica destes seres creados é a de nunca considerarse inferiores a quen nos creou. Soa vos isto? En Blade Runner hai un momento en que o líder dos cibos, os que persegue a Deckard, agarra por un brazo ao seu perseguidor desde o alto dun edificio para que non caia e salvo da morte. Mentre o sostén no aire dille: vivir no medo é toda unha experiencia, non si? Niso é no que consiste ser un escravo. Ao contrario da súa, a idea que nós temos deles é a duns escravos, servidores de luxo. O feito de que en ocasión se subleven só viría a confirmalo. Hai quen non o ve así. Unha amiga comentoume a saída do cine que lle emocionara a melancolía que un cibor parecía sentir polo que lle faltaba de humano. Melancolía daquela igual non era consciente, pero que a miña amiga como espectadora sentira fondamente. A película non era Blade Runner, era Robocop. A mí sucede o oposto. Provócame melancolía o que falta deles, ou a empatía que comparto con eles. Ata que punto podo asegurar que as diferencias entre nós non son únicamente de grau? Non serán eles unha metáfora de nós mesmos? Non seremos xa un pouco cibors no eido do traballo, no ocio, na alimentación, nas comunicacións, na medicina? A destrucción das nosas tradicións coincide coa carencia de tradicións dos cíborgs. Non é preciso que a tecnoloxía levemos dentro para que forme parte de nós e define as nosas vidas. En moitos casos, por outra banda, sí que levamos dentro. O grupo dos replicantes acosados en Blade Runner sería máis humano que dos policías que os perseguen ou que a sobrepoboación de Los Ángeles nas ruínas do capitalismo industrial. Serían máis humanos se o humano non incluíse tamén o que nos gusta, a barredura que deitamos ás nosas marxes. Os cíborgs encarnan a un tempo epítome da outra tecnoloxía e os valores do humanismo tradicional da ciencia que os creou. O seu uso da violencia parte sempre de impulsos defensivos ou solidarios. Son o que nós quixeramos ser, o que pensamos que deberíamos ser. Pode que morran, pero para eles a morte non significa o mesmo. Se os cíborgs experimentan melancolía non a ser polo que lles falta aos humanos, senón pola tecnoloxía absoluta, por desprenderse do humano. Se neles vemos algo máis, como a miña amiga, ese algo está en nós. Se choramos a morte dun deles, choramos por nós. Nisto hai moito de misticismo e eu non quero ser místico, pero prefiro negociar co que non quero a convivir co que non sinto. A existencia cibernética ten tanto interese filosófico como tecnolóxico ou comercial, só tanto, e constitúe para os cibors un estado natural, a memoria xenética. En Desafío Total, as axencias de viaxes non levan a persoa ao seu destino. Limítanse a implantar na memoria as lembranzas da viaxe escollida, algo semellante ao que fan na televisión moitos documentais. Para os cibors, a existencia cibernética ven sendo un paraíso perdido, o útero materno. Cando un deles é interrogado en Blade Runner, o policía pídele que lle fale da súa nai. Vouche falar da miña nai, di el, e fulminou cun despregamento da tecnoloxía armamentística. As vaguas de Rachel ao revisar os fotos da infancia que lle fabricaron poden ser finxidas ou inducidas, pero que importa iso nun contexto de simulacros? Distinguir entre imaxe e esencia que deixa de ter sentido. A imaxe dos cíborgs é a da ausencia de suxeito e a ausencia de capacidade reproductiva ou de sexo, pero ben podría ser a contraria. Outra das replicantes traballa nun local de striptease acompañado dun híbrido de serpe. A última, que ten un corpo de modelo ou de manequín do trinque, vístese e píntase como unha rapariga punk, e tamén moi atractiva e semella manter unha relación cun compañeiro. A súa entidade como a suxeitos é, segundo se mire, tan fonda ou tan superficial como a nosa, se acaso máis obxectiva.